Oi, se ti gusta o submarinismo? O submarinismo? Sí, que me gusta, claro. Hai anos que non o practico, pero non se me daba nada mal, eh? E non leva os pesos? Non, canto máis peso máis tafundes. Deso se trata, home. Toda lenda ten unha base verdadeira, eh? Pois a ver se teño sorte e a serea Manoliña me compra 2 pisos. É que a serea é un conto de rapaces, man. E logo ti nunca criches nela? Sí, eu crin, cando era rapaz, pero... Paco! A serea Manoliña. Ti tiñas tantas ganas de vela que... Que non, que foi Melgacho, como dicía Melgacho, igual, eh? É que non é así. É tan bonita, é tan ben feitiña. Serea é un negocio seguro, papá. Vai vir turismo a máis ao Porto Sás. Non me dixas que ti tamén andas neso da serea Manoliña. Ei, eu neso son agnóstico, eh? Eu estou falando na máis das posibilidades que ten o negocio, punto. Ah, que sodes da tele, non? Sí. Que hai? Mira, cantas persoas viron xa a serea? Home, pois a toda agora non moitas. 15 ou por aí, porque... E hoxe igual temos avistamento, porque as condicións son favorables. A aparición dunha serea nunha vila da Costa da Morte. Estamos aquí, en Porto Zas. Non pode ser. Manoliña de Alberto! Eu vou facer a mellor festa que se viu en Porto Sás. É todo gracias a ti, que me deixas probar. No, gracias a ti, Pitiño, gracias a ti, É va. unha cousa, sabes que? Mañán veñen Iria máis María. Xa sei. Felicidades! Iria, que? A viñacha. O pan quere lo torrado ou sen torrar? Que decías? O pan, estou no torrando. Vale, así, non? Non tes galletas? É que son che pouco larpeiro. Vai, a tanto ten. Ui, que maravilla. O almorzo preparadiño. E o sucre? É que, como non lle voto, pois non hai. Non ten importancia. Din que os bons cafeteiros toman o café sen azucre. Eu vou probar, porque cafeteiras son, Preciso café para arrincar. É descafeinado, Vaya, tanto ten. O importante é estar aquí xuntos, almorzando. Hoxe mesmo vou ao súper e traio azucre, café e máis galletas. Que galletas che gustan? Ana, do único xa sabe. Daquela pregúntolle a Ana polas galletas. Non, se cadra... Non sei. Non, a min tanto me ten, que se saiba de... Claro, que parvada. Tampouco somos uns cativos, non? Para nos andarmos agachando. Eso dijo eu, claro. Sí. Daquela cales son as galletas que che gustan? Pero que non tedes nin idea. Ai, miña nai querida. Bruxelas, pero que ten Bruxelas? A ver, Bruxelas ten unha chea de bandeiras, ali non hai nada que facer, é un aborrecemento total. Ainda se me falara desde Amberes, Amberes sí, Amberes ten... Para Andrés e para María, esto é como unha lúa de mel. E a Iria venlle estupendamente a súa idade, coñecer novos rapaces, novos costumes, idiomas... Ademais, Andrés ten un bo traballo que lle gusta e seguro que gaña moi ben, Pero os cartos non son todo, che. Non son os cartos, é todo, chico. É todo o que ti queires, pero, entendes, a cousa non debe de ser tan bárbara como dicides vos, porque Andrés xa está de volta aquí. Véñense por uns días. Veñen aproveitando que é o aniversario de Fito. Estouche dicindo que poñer un pé en Bruxelas e morrer de pena é todo un. Ai, sí, total, todos morren de morriña, non? Pero que morriñas, Andrés nin sequera de Porto Sás. É que máis ten de onde sexas, entendes? É o aquel que hai aquí que se peja un pa... Como un virus, como un Ai, a virus. tío, que che pasa que bota de menos a Andrés? Alá. Home, a verdade é que todos botamos algo de Ai, sí, é boa xente, faise querer, sí. Cando veñenlo? Xa deben estar acá, seguro. Amberes, é o chope. En Amberes hai unhas mulleras... Atendede con atención que teño unha noticia que vai a noticia, Que ven, Andrés? Andrés. Andrés, aí van Andrés.
Aí, Juan, eu teño outra noticia que é unha noticiaza... Xa sei, eu aprendiches a pasar as follas dos periódicos e mollar o dedo. Non. Sabedes que xa son eu, son o number one da conducción tipo temeraria. Andas aceleradito, sí. O que anda flipado, de que noticia é esa, non? Pois é o Carcross, o campeonato de Carcross de Punta Sas. Che, vou participar no campeonato Pero de esa é unha nova moi Carcross. recesa. Você xa entrevistei a Marulo do taller na radio. Diz que montaron un equipo deses para participar na carreira. Pero a verdade é que non tive moita repercusión. Non tive repercusión porque ainda falto eu. Espero que participe eu, xa verás. Participas de que? De mecánico, non? Piloto. Piloto, vou pilotar un buggy-buggy, tío. Buggy. Vas pilotar un buggy así de repente, tío, logo. Ela mandou un recado Marulo e tal, e dixo... vai, agora teño cosas que facer, Magui, felicidades, pero cuidado por onde vas, Por eso non te preocupes, lindiña, que eu sei perfectamente... Ui! ti! Aí o tedes! Hola. Que? Que tal? Que? Teño que ir buscar eu, lá. Teño que ir buscar. Mira como te lo vas. Que mira só. A ver, faime ese favor, dille aquí a miña lindiña que Bruxelas é unha merda, que é un aborrecemento... Deixa en paz, Andrés, que as túas manías acaba de chegar. Pero que non son manías, tú che dicindo que aquelo está cheo de bandeiriñas. É unha merda, ali que hai, ali non hai... Bruxelas... Que? Que non é así, home, é distinto. Veña, Está todo moi limpo, todo moi ordenado. A escola de Iria tiña nada que ver. É modernísima. O que pasa que é todo carísimo, eso sí. Pois aquí este anda ca teima de que non ia de ser capaz de adaptarnos, Non é teima. É que ao principio custa un pouco adaptarse. Non lle entendes nin papa nin... O que pasa que temos aquí unha traductora moi boa e... Hombre... É problema solucionado. Tampouco imos estar ali toda a vida, non? Vais emigración, o que necesita o país, ainda por riba. Vas levar unha lavasada. No, dámonos ben ali. Sí. E tedes que ver aquí a María, que xa sabe máis do barullo ese dos fondos europeos que o Prodi. Pois que non te escuites, Celia, que che corre a pausa, Mira, xa te traballo en Bruxelas, non? Chegar en Cherchica. Non teño traballo. Fixen un curso por aquilo de matar o tempo, pero ao mellor co tempo, pois, traballarei. Sí, seguro que sí. Si está máis afeita que a min. Pois aléjame ben, pero eu, de verdade, no tempo que estaba eu, lindiño, aquelo era a merda máis grande. Pero, bueno, o caso que xa estades aquí, xa está, acabou. É máis tarde no mellor momento, Non sei, a carreiriña do can, veña, ven. A carreiriña? A carreiriña, un campeonato do mundo mundial de Porto Sás. O Marulo, home, o que tiña o taller ali. Tiña unha jaibota. Que tiña unha jaibota que falaba o tipo. Pois organiza unha carreira e colleu aquí a ovella desta para que dea a salida ca bandeiriña. A bandeiriña xa podía escoller en Bruxelas. A bandeiriña, vou na pasear eu, a bandeiriña de Porto Sás, na volta do Nor, cando gaña a carreira. Vou ir de piloto. Unha carreira. Sí. En Bruxelas había un circuito permanente. Ai, sí. Vou che ir a animar, Manjo? Aí estás ti. Imos, mamá. É claro que habrá que ir. Ti que dis, Andrés? Habrá que ir a animar aquí a Schumacher, non? Schumacher, carreiriña raquítica de xogetiños de miniatura. Ti sí que tes xogetiños de miniatura. Tecnoloxía de vanguarda, home, de vanguarda. Que tamén non pensas noutra cousa. Cando é a carreira? A carreira mañán.
Mira, o que hai que facer é celebrar unha cea pola vosa chegada, chicos. Vale. Claro. Pois xa facedes mañá, non? Facedes mañá e xa celebramos a miña victoria tamén, ou que? Ai, que soberbia. Ai, soberbia ningunha. Vai, a miña taza, ti la ves fanta, non? A túa taza vai na erva. Vai, nada, vou che dar a ti erva. Carreiriña rectífica. Veña, plis, plas, polo campeonato de Portosás. Aí está. Aí está, veña. Por Andrés e María, ó. Ai. Bos días, Pitusa. Bos días. Non sabía que lle gustaba o fútbol. O fútbol. Xa rematou a liga, non? O fútbol non remata nunca, señor xuiz. Pero se non é o fútbol, algo haberá que pon tan alegre, non? Alegre. Quen eu? Xa sei que é raro, por eso me extrañou. Vaya, sí, estou contento, pero é normal, non? Comeza un novo día de traballo. Claro, é como vostede se desenvolve tan ben, por eso. Esquecía-o. Chamou o xuiz. Que chamei eu? Non. O xuiz que había antes, Andrés. Que vai vir pasar uns días a Portosás e quere facerlle unha visita. Se non está moi ocupado, claro. Ocupado? Non sei a que se refire, Pitusa. A que me vou referir? Aos asuntos de xulgado. Iso, claro. Pois nada, cando chegue, dígalle que pase e malo será que entre un expediente e outro non atope un momentiño, non? Señor xuiz, quería falar con vostede sobre un asunto persoal. Un asunto persoal meu? Un asunto persoal meu. Que necesitaba ausentarme un par de horas. Estupendo. Estupendo. Vaya, quero dicir que non hai ningún problema, muller. Eso xa non o teño eu tan claro. Vaya, Pitusa, como se ten que coller toda a mañá, Non preciso tanto, pero gracias. Sí? Hola, Elena, son eu. Es ti. Que, hai roupa colgada? Non, estou soa, pero Adrián está a piques de chegar, Que hai algún problema? Problema? Ningún novo, xa sabes. O vello problema. Non che gustou? Que é o que me tiña que gustar? Que vai ser? Non sei a que te refires. Refírome a pasar a noite comigo. Eso. A ver, déxame pensar. Non se me dan ben os resumos. Nada de resumos, Nada de resumos. Sí ou sí? Non sei, a min pareceme que temos que probar cousas novas. Vaya, ou seja, que non che gustou o almorzo, non? Foi pouquiño abundante, como che diría eu? Ainda me queda un buratiño. Pois hoxe mesmo compro as galletas. Que non, home, que non quero galletas. Como que non? Non te entendo, Elena. Millor, canto menos me entendes, máis elocuente estás. De todos os xeitos, agora non podería falar contigo porque agarda por mí un alemán. Un alemán? Sabes? Que alemán? Un cliente. Xa, un cliente. Que cliente? Que sí, home, que sí, un cliente alemán que quere encargarnos un bergantín. Cando te volvo ver? Chamo cheo. Sí, pero cando? Pois non sei, depende do alemán. Non me gusta nada, Pois si, eu ainda non o coñezo, home. Sí, ti xa me entendes. Teño que colgar, Carlos. Chamo cheo, sí? Un biquiño. Un biquiño só? Sí, así quedará chejana demais. Ata logo. Ata logo. Miña nai, se aquí houbese cabalos... Hai máis actividades, pero o equipo de equitación é o que máis me gusta. Miña nai comprou un traxe da Amazona. E como faz para ter tempo para tantas cousas? Porque é un colexio moi bo, teñen todo moi ben planificado. Non hai tempo para aburrirse, non hai ningún minuto libre. Ningún minuto libre? Ese é un colexio bo.
Os profes que tal? Ben, neso non hai diferencia. Se cadra ali hai máis silencio, máis tranquilo todo. Como máis tranquilo? Sí, se os profes marchan da clase, pois, como se estiveran, cada quen fai o seu. Polo que dis, nese colexio non hai moitos lois nin fitos, Ai, Luistinha, que foi falar, mía. Non, a verdade é que non. Pois vai a merda de colexio, Iso non é un colexio, iso é racismo, polo menos, Nin que o dixas, machiño. Pareceme a min que ali van necesitar a dous como a nós. Que lles ensinen o que é a vida. Xogar ao fútbol e pasalo en grande. A verdade é que non me imagino unha escola sen lois nin fitos. Home, A verdade é que no meu colexio non perdemos o tempo. pareceme a min que os europeos lavaronche o cerebro, Si, ó. Deixa só que non entenden nada. Eses prototipos dos que falas, Manjui, que tipo de motor gasta? Pois gastanche un motor de 2 tempos. Un non, cada un leva o seu. Motores de 2 tempos acoplados a uns chasis de aleación, non é? Ai, chasis de aleación. Sí, porque hai xente, ainda que corre cos chasis tubulares que había antes, non é? Pero son moi pesado, eso non é... O último é a aleación. E de potencia, como van eses motores? De potencia campal, Potencia campal. Son motores que están preparados para dar altas prestacións, dancho todo, pero en pouco tempo, entendes? Pensados para chegar a encher. Aí está, que se te pasas... Chocolón, por non dizer outra cousa, eso é o que distingue os bons pilotos dos malos. Se te pasas para ti, o furacán de Portosás vai arrasar nos circuitos. Manjui, criado ao compás das furias atlánticas, vai cumprir un bello soño de vento e velocidade. Gasolina e terra, Brais. Ese é o cheiro da vitoria. Aí, que non pode dubidar. Aí está o campeón do equipo de Portosás. Home, vai, o equipo de Marulo, vai. Un equipo que vai arrasar no campeonato. Manjui, ali estaremos para contalo. Non o esqueza, mañán todos o circuito. O campeonato de Carcross de Puntasás agarda unha routada nordesía para apoiar a este heroe da velocidade. Non quero que falte ninguén, Ollo. E, mentras tanto, aí vai unha repichoca musical. Pero, Ichis, entre nós, ti pilotaches algunha vez? Eu que sei, che. Curriolo, para min é o mellor rapaz de Portosás, pero agora, claro, ca carreira, meu home, pois, toleo, anda como a un cabestro, e o carai. Home, sendo Portosás. Sendo Portosás, que, Andresiño? O raro sería topar a alguén que non se lle meta algo entre cella e cella, non? Si, ó, é de... É de sella, sabes, tío, un cacho, non? A ver, dime a min en confianza, Bruxelas é unha merda. E dalle. E doulle. Que, ó, Suís ten que coñecer o meu irmán. É lo cajadiños, non nos ve. O meu irmán Ismael. Encantado, señor Suiz. Igualmente. Seindo todo sobre vostede. Quero dicir o que contan aquí sobre vostede. Teño que alegrarme ou fuxir. É o irmán dele, é o irmán dele, Ismael, pero eu que sei, é un fenómeno, sabe todo de Portosás, é a nosa Biblia, aburra a noso señor, que queres que che diga? E xa aprendí o oficio. Que oficio? E que oficio vai ser, Suís? O de percebeiro, agora mesmo imos a eles. Ides a eles. Pois que curioso, non? Porque en Bruxelas non sabíamos nada de que abrir a veda en Portosás. Ten toda razón, unha veda bárbara. Imos facer unhas fotos. É que a equipa con máis eu... Francisco! Andamos nun safari fotográfico. Safari fotográfico. Pois sí que aprendeu o oficio, sí? Si, ó. Isto ten que ser un furtivismo xenético, non? Ou algo así. Xenético por parte de nai, xa te digo eu. A ver, dime a mí. Ali non hai nada, ali non hai nin rapaces hai ali. Que rapaz? Amberes, che, fálame de Amberes, que? Amberes que? Ai, Bruxelas está cheo de oportunidades, Guapos mozos os belgas. María. Os belgas, os ingleses, os galegos. Ali hai che de todo, a todo. Boa botica, nena. A Unión Europea, non? Tanto remedio xunto e aquí a velas vir. Pero por eso nada, muller, eso ten solución. Non terás pensado algo. Claro. É logo con que mato o tempo eu. Ai, o que eu digo sempre. Soltas unha muller de Portosás en Bruxelas e ao momento de topar Mira, ela. Celia, escuita. Falando en serio, a Unión Europea é unha mina. Eso atopa unha mina, sabes? Non é unha mina. Hai varias liñas de financiamento. O malo
O problema é chegar aos fondos, entendes? Sobre todo para unha vila como é Portosás, tan pequena. Que me vas decir a mí? Pero eso ten remedio. As Axencias de Desenvolvemento Local, as ADL. Só a cousa de detectives, A María. mí soan-me cartiños. É que tendes razón as dúas. O traballo dunha ADL é buscar os fondos axeitados da Unión Europea e conseguir que eses cartiños se invistan nunha vila. Por exemplo, Portosás. Ai, caralla, María. Que non che coñeza pensaría que és unha universitaria europea, ou non? Eu universitaria europea non, pero fixen un curso e agora sei algo. Pois non parece mala idea, eh? Mala idea. É unha mina que cho digo eu. Xa, pode ser unha mina. O que pasa é que para conseguir eses cartiños teremos que ter proxectos de desenvolvemento, ou non? Eu, cando estaba ali, fixen unha lista. Se queres, paso xa cos proxectos... É como non vou querer, nena. Coa faltiña que nos fan uns mixaduiros públicos aquí en Portosás. Ou non? Así que as cousas van de maravilla por Bruxelas, non, María? A ver, larga por esa boquiña de raia que te. No, María, que... Eu que sei. Non vai ben a cousa. Non, non é iso. Non é que... Ás veces é como se non estivese ali comigo, non sabes? Que non sei. Claro que María tiraralle Portosás e a forza esa, non sabes, que che removes adentro, sei que non... Xa, pero estamos xuntos, non? Estamos xuntos, ela, a nena e máis eu. Estamos xuntos, que máis ten onde? Non, sí, que tes razón. O que digo eu que, claro, son, como dime el gacho, son fondos difíciles de limpar, non sabes, que tiran de carallo, xa. Non te vexo moi convencida. Sí. Pasa algo, nena. Que vai pasar? Vai todo moi ben. Non os botas de menos? Eu non Sí, saquel, sí. nena, eu non saquel. Non me juntamos fora da vila. Menos os ares, o des moi murriñento, xa o sabes. Que va, que eu... Non ves que non teño tempo para aburrirme? Vai todo moi ben. E Andrés, que tal? Andrés moi ben. El moi ben. Pero non comentes nada, eh? Xa mirarei eu de falar con María. Sabes, o que pasa é que non che vexo eu a ti soiño ali en Bruxelas, non sabes? Non, xa o sei, pero... Mira que case prefiro o aborrecemento de Bruxelas a saber que María está así, entendes? Si, debecendo por estar en Portozás. É pequena? Non, Iria ainda non sabe nada. Sabedes que? Xa non estou afeita a andar por estes camiños. Bélxica é unha chaira. Como cunha chaira? Sí, é un inmenso campo de fútbol. Hai espacios naturais, parques... Polo que dis nese sitio das un paso xa che poñen deberes. Vaya sitio, Fito? Eso non é un sitio. Eso é un inferno. Un inferno bravo, macho? Pois a mí gústame. Non botas en falta Portozás? O que é isto? Si, isto. Que lle pasa a isto? Eu diría, xa me estás empezando a fartar, eh? Repugnante. E que facemos agora? Podemos xogar a fútbol, non? Aquí? Aquí? Pois pensa ti algo, podemos facer 1000 cousas. Tantas. A min cunha chégame. Podemos amolar os de Cormelle, que non? Eso. Robamos ya redes do campo de fútbol, Home. Están noviñas. Vai imaginación. Chical, que xa non é a mesma Iria de sempre. Para volar ben os de Cormelle hai que mallalos a pedradas. Aí está a Siria. Xa va sendo a mesma Iria de sempre. Vaya, perdoa polo que che dixen antes, pero é que xa me estabas fartando con tanto Bruxelas por aquí, Bruxelas pola Non Coranda. te desculpes, Fito. Merecíao. Non, que va, ademais... Bruxelas debe de ser un sitio impresionante, non? O colexo é estupendo. Os cabalos, pensa nos cabalos. Necesita axuda? É mellor que sente e descanse. Non é nada. Non se preocupe, gracias. Non me preocupo, ao contrario, é un placer ocuparme de vostede. Quere que lle vaya a buscar un vaso de auga ao petróleo? Non, xa pasou. Foi un mareo.
Seguramente non é nada importante, aínda así non estaría de máis que fora ao médico. Fareino, moitas gracias, moi amable. O agradecido son eu. É un placer coñecela. Xa estou ben. Tal como está, non a podo deixar marchar. Se quere, acompaño. Teño que marchar. Adeus. Diga mellor, ata pronto. Cando estás ao volante dunha máquina desa, Melgacho, que se sobes así unha adrenalina así para arriba como un foguete que... É algo espectacular, che. Unha carreira desas, hecha a universidade dun piloto, Melgacho. Frialdade, precisión, control, e ti ali, co volante na man. Sois no camiño, ferra fondo e dalle... Un motor non é cuestión de ollo, Manjui. Como? Unha máquina desas pilótase co oído. Un bo piloto, non o esquezas. Podría conducir cego, pero non xordo. Carallo, Melgacho. Estás metido no ollo como a min, Un piloto é como un músico. Cada motor ten a súa partitura. E hai que saber a solfa que toca. Conducir é bailar coa música da máquina. Ai, Melgacho, ti estás feito un poeta, Falas dunha maneira que... Anda, cala. Case me faz chorar, che. Estando ti en Porto Sá, dixo a verdade, non fan falta universidades no mundo, Aí tes. E así xa está? Xa está, xa levas aí o carné. Agora, coa vacina que che puxen, xa non te risco de coller a gripe ou calquera outra enfermidade neumocócica. O peito. Xa sabes aquelo de máis vale previr. Veña, ata outro día. Ata logo. Oi, por certo, faime un favor, home. Dilles aos teus amigos que me veñan facer unha visita, que vai rematar a campaña de vacinación. Non se preocupe, doutor. Veña. Ata loguiño. Ata loguiño. Adeus. Ola. É vostede unha boa paciente, atende as recomendacións do médico. Non sabía que fora vostede o médico. Nin eu que fora vostede a miña paciente. Sente. Chámome Anselmo. Pitusa. Non sabe canto me alegro desta coincidencia. Vostede cree no destino? Quen sabe? Sí, quen sabe. O mesmo penso eu. E que? Que che parece? Parece unha maravilla, Marulo. Este é o soño da miña vida, che. Se me gusta que penses así, porque vas ter que cuidar desta máquina como se fora a tua moza, amiga. Desta? Este ferro? Anda como un reloxo. Un reloxo de cubo que tiña meu avó. Leva 5 anos parado, non hai que non poña na man. E logo este que mal ten. Mira ti que listo. Mal ningún, pero ese é o de Berto. Berto? O noso primeiro piloto. Somos un equipo, Manjui. Ou como é? E así ten que ser. Mira, Berto, vouche presentar. Mira, este é a Manjui, vai ser o teu segundo da bordo. Moi ben, que? Xa te explicou todo? Non, o básico ainda, acaba de chegar. Explícame que teño que levar unha tarteira. Este? Con peor que este empecé eu. Mira, aquí onde o ves, Berto é un fenómeno. Bueno, se vos estades de vacacións, eu non. Vou botarlle un ollo ao circuito, pasa. Este... Aténdeme o que che digan, Oiches? Tranquila, home. Ese rapaz vai ser Alján. Deja sacar a Manjui, este campeonato é noso. Noso, dis. Teño todo estudiado. E ti, é a clave. A clave con esta tarteira? Home. Vai ser o tapón perfecto pro Vicentiño. Tapón? Que Vicentiño? Vicente tirado, Manjui. Gaña todas as carreiras. Mira, dun en un non hai quen lle tusa. Pero cun equipo, cun plan, adeus Vicentiño. Vai cagar, Eu quero de tapón eu, para que gañe logo me xevo. Mira, o caso é gañar, Manjui. Estamos ou non estamos? Vale, estamos. Vaya, os mecánicos? Os mecánicos con Berto. Parece mentira, Manjui. Para que precisas ti mecánicos? Vale, tens razón. Sí. Xa vexo que estou nun equipo. Como que noso?
Será o meu problema. Un médico e a súa paciente son como un matrimonio. Comparten unha intimidade inviolable. O teu problema é o meu problema, Pitusa. En realidade, eu nunca tiven que ir ao médico. Ni lembro a última vez que fun a un. É de súpeto. Xa, muller, pero o único que tes é... Desculpa, podo tratarte de ti. O único que tes é un trastorno temporal. Eso non me alivia. Eu traballo cara ao público, traballo no xulgado. É a incomodidade de que en calquera momento teño que sair correndo ao baño porque se me escapa. Esas incomodidades pertencen ao pasado. Desapareceron. Logo, non teño que usar... Non, muller, a incontinencia urinaria... Por favor, non diga eso. Pero, Pitusa, se estamos ti e máis eu sós, aquí non hai ninguén que nos poida escoitar. E trátame de ti. Desculpa, é que esas palabras... Só describen un pequeno trastorno. Incontinencia urinaria. Ata súa ben é todo. Ademais, hoxe en día hai moi bons fármacos. Mira, aquí che anoto a posoloxía e vesme ver outra vez dentro de 15 días. Gracias, doutor. Anselmo. Toma. Por certo, non teño o teu teléfono. O número do xulgado ven na guía? Non. O teu. Teño que marchar para o traballo. Non é por nada profesional. Daquela non é un dato necesario. É imprescindible. Para chamarte. Para sair dar unha volta, ir tomar algo, dar un paseo. O meu número tamén ven na guía. Pois polo que contas as cousas non che poden ir mellor, non? E polo que se ve a ti tamén, non? A min? Pois non sei. Por que o dis? Home, pois porque cando as cousas van ben, notase, non? Salta a vista. É que é o que salta a vista. Sabes de que che falo, non? Pois non, a verdade é que non. Falo de mulleres, home. De mulleres? De que mulleres? Non, vale. Bueno, tranquilo. Se non queres falar, nada. Podes guardar o segredo canto queiras. Quen che contou? Home, contar ninguén, pero é bastante evidente, non? Non sei, se ti o dis. Sí, claro que o digo. E deberíasme contar como conseguiches, Home, Andrés, esas preguntas... Home. Carlos, entre colegas podemos falar destas cousas, non? Ademais, tes que recoñecer que Pitusa é moita Pitusa. Ou non? Pitusa? Que pasa con Pitusa? Como que pasa con Pitusa? Carlos, estás só no xulgado. No tempo que eu estiven aí no teu sitio, Pitusa non faltou ningún minuto ao traballo, Nin un minuto. Como fixeches? Non sei, tería cousas que facer. Cousas que facer. Veña, pois nada, xa falaremos despois no petróleo. Veña, vémonos. Has de ir a cea, acompañado. Acompañado? Non. Vale, pois nada, vémonos. Hasta logo, Andrés. Suís, que ben que volviu. Que tal? Teño aí un asuntiño e prefería falalo con vostede ca co outro. Xa, Carmilla, pero eu estuve de visita, Sí, o xuiz segue sendo o Carlos. Sinto. Pase, por favor. É un veleiro de 20 metros de eslora, Adrián. Cando nos han encargar un bergantín? Ese alemán é un trapalleiro, Elena. Non te fíes. E ollo, os cartiños por diante. Hai que arriscarse, Adrián. Un proxecto así non aparece todos os días. Xustamente por eso. Este asunto non me pinta nada ben. É un bon negocio, home. Mira, o alemán quere un bergantín para organizar rutas turísticas pola Costa da Morte. Non, ese polo peteiro non se perde. Fala como un xuiz. Que ten que ver o xuiz con isto? Falo en xeral, Elena. Falo en xeral. Ata se parece ao xuiz. O alemán? O mascarón. A ver? Ai, non se parece nadiña a Carlos, Quen fala de Carlos? Eu falo de Andrés. Ben, que lle imos dicir ao alemán? Mañán temos unha sea no petróleo. Ai, sí, co alemán. Co xuiz. O xuiz? Carlos non me dixo nada. A sea é por Andrés. Que? Vas vir ou non? Vai ir todo o mundo? Ai, non sei. A verdade é que teño un mundo de traballo. Non sei.
Penso que aguantar os caprichos de neno bonito, ainda por riba. A mí non me veres. Mira, está un desastre, Berto, vale? Toda a miña estrategia ao carallo. A mí non me chores, Marolo. Foi cousa túa de traer un inútil. Non fixo máis que probar a máquina e mira ti. Xa está ben, non? Vale, Manjui, calma. Mira, unha de dúas. Ou amaño o coche ou aturo este idiota. As dúas cousas non poden ser, Ante todo, moita calma, Así non arroxeamos nada. Non quero palabras, quero solucións! Solucións hai dúas. Ou un motor novo me necesitaba esta mañá para acabar o motor. Mira, non é parvo, rapaz. Vale, Manjui. Mañán é a carreira, Tes que amañar este motor como sexa. Precisamos que fajas o tapón. Mira. Non tes que gañar a carreira, diso encargo meu, entendes? O teu traballo é fedillar diante do Vicentiño, entendes? Ti non tes que correr, é xusto o contrario. Non sei se me entendes, Correr non, a modo sí, Mira, vale, neso quedamos, non é? Manjui, a palabra é a palabra, vale ou non? Manjui! Vale, está ben. Pois ponte o chollo, así mañá podemos conseguir unha vitoria. Non, mira, poño por debaixo de 14, falle panca, e sae só. Eso é... non é? Este disco fallábame. Non sei que carallo ten por aí, ese debe ser por aí. A ver, arrima aí. Bueno, entón, a cea de mañá queda da miña conta. Comida caribeña da República Dominicana. Estás segura mañá caribeña? Ai, sí, papi. A veces parece que non saíra de Porto Sás. Home, claro, hai que estar no mundo, Celso, entendes? Hai que estar... Vistes o experimento ese dos que meteron a velocidade da luz a 300 veces máis e antes de entrar xa estaba saindo? Que? Eso é como un regreso ao futuro, entendes? É o eterno retorno de Einstein. Aí estás ti. O mundo ao final volve sempre ao mesmo sitio. É redondo? É redondo como unha taza de viño. Ou como unha pota de caldo, non apetece? O caldo ese se que dá a volta ao mundo, O de Rotterdam. Que pasou en Rotterdam? Unha fin de semana que foramos a Rotterdam, así por dar unha voltiña. Chegamos ao Peirá, empeza a recender a caldo. Señor. Efectivamente, miramos para ali, restaurante O Pote, especialidade en caldo, de Mondoñedo, un tipo de Mondoñedo montar ali, en Rotterdam. E non estaba mal, O que pasa é que as patacas non saben como as daqui. Caribeña, que? Bueno, entón, Caribeña. a cea caribeña queda para outro día, pero a sobremesa sí que a fago eu, Os Ares sempre foron
moi morriñentos, ou non? Non te rías, non te rías. O teu avó Belisardo emigrou a Cuba. Carla Paz es cae en Cuba, Miña nai, querida, aos 15 días estaba de volta en Portosás. Sí, e volviu cunha man diante e outra detrás. Eu non sei onde tiñas más, pero home máis feliz de Portosás, che. Pero eso xa non pasa. Como que non pasa? É logo Ismael, que non aturaba o Brasil. Eso que non coñecía Portosás. Cando máis ti que naciches aquí, non? Mira, ti venche de familia. Mira que sodes ben exagerados, Ai, non. Os taracidos son pintorescos. Aló. Marcho ao almacén a facer a comida. Aí vou eu tamén. Suíces. Oíron, non? Quero preito. E ti que? Que non faz? Non faz nada? Paco, xe non é día de preitos, mi que hora é? Que hora é? O día está a mitad 4 horas, non é? Pero, Belinda, quixo dicir que estar así de sodes... Ya sei, parviño, que era broma. Sabes, aquí todo segue igual. Elena. Andrés. Que? Benvido, non? Que tal por Bruxelas? Ben, moi ben. E vos que tal? Vexoche estupendo. Que tal? Nos? Que nos? Si no Varadoiro. Moi ben, no Barradoiro todo moi ben. Alegrome. Eu tamén. E María? María está aí, na cociña. Vou na saudar. Tes razón, Todo segue exactamente igual. Agradezo yo, Marulo, que che deixe formar parte do equipo. Se por min fora... Pois non sabes canto yo agradezo, figura. Eu nací nos circuitos, mamei oficio. Antes de saber andar xa sabía conducir. Logo, non aprendiches nada máis. A mamar, ainda que sexa, a mamar mellor. Cuidadiño co que fala, rapaz. Hai que falar co Vicentiño na pista, amigo. A única diferencia co Vicentiño é que el ten un equipo como é debido. Eu estou arrodeado de inútiles, entendes? Pero cuidado, pero que faz? Cuidado con ese manco! Serás inútil! Pero a ver, home, faino ti, veña, faino ti. Non me veñas con esas, non teño tempo. Tes tempo? De botar aquí a noite como botelleo, já tiñas tempo, de sobra. E tomamos o café tranquilo. Os de Portozás, sodes todos iguais. Que tes que dicir de nós, Que tes que dicir de nós ti? Vaise vos toda forza pola boca, entendes? Non me toques os collóns, Oh, merda! Oh, merda! A mamar, hombre, xa está ben. Que pasa? Non hai traballo? Que? Gustanche? Son sabedoiras, non? Un pouco doces demais. Doses. Ois, onte fixemos un pouco o parvo, non? Por que? Ti pensas que alguén se decatou de... Non. Bueno, ademais, non importa, non? Non é ningún segredo. A mí sería infantil estarse agachando. Digo eu. Carlos, que ti lo da casa, vai te abrir a porta. Que, señor xuiz, a ver... Hola, Pitusa, que pasou? Nada. De momento, nada. Esa é a cuestión. No, pero que hora é? Pasa das 11. É que fai vostede aquí? Non tiña que estar no xulgado? Pois gustaríame estar no xulgado, pero perdín as chaves. Vaya, muller, como non me chamou? Levo máis de 2 horas intentando, pero comunica. Claro, ten o teléfono descolgado. Vaya, pois sí. Que parvada, non? Se cadra non quería que o molestasen. É normal, na fin de semana. Pero que día é hoxe? Venres. Vaya. Teño chaves por aquí. Tome, eu vou agora mesmo. Non se preocupe, señor xuez. Tomo o tempo que queira. Ata logo, Elena. Ata logo. É que Pitusa xa o sabía. Xa. Ademais, non é ningún segredo, non? Pois non, claro que non.
haberá que irse, non? Pero para qué? Que presa tes? Xa pasan das 11. Pois por iso. Aunque marches agora non vas chegar a tempo, así que... Tamén tes razón. Non me digas que a ración da caldo. É que tampouco teño fame a todas horas, Non. Non tes fame cando és feliz. É porque sabes ti eso. Porque te quero. Eu quero che a ti. Que máis podo pedir? Creo que para ti non é suficiente, non? Por que me dis eso? María, en Bruxelas non és ti. Ese non és ti a quen quero eu. Tanto se nota. Imos ir de merenda á lagoa, que che parece? A Lagoa? Por que a Lagoa? Hai ben anos que non vou pola Lagoa. Ademais, quero contarche algo, non quero ter segredos contigo. Se é un segredo, eu non quero que... Non, muller, faltaría máis. Canto antes o saibas, mellor. Non te precipites, Anselmo. Hai cousas que máis cedo ou máis tarde acabanse sabendo, así que... Estás me dando medo. Non é grave, pero... é incurable. É contagioso. Ás veces. Depende de algúns factores. De que factores? Factores de afinidade. E dis que é incurable? Totalmente. E hai moito tempo que... Desde sempre. Ai, meu pobre. Ti crees, meu pobre? Podo che asegurar que ata coñecerte a ti deume as máis grandes satisfaccións que tiven na vida. Ai, como son de los médicos. Gozar con a doenza. Desculpa, Anselmo, pero o teu é vicio, Unha doenza, ti crees? Para min a ornitoloxía é un refuxio. É un mundo onde a única linguaxe é o vento. Onde voar, poder escaparse. Xa ves, de bezo polos paxaros. Así que paxaros. E logo que pensabas, parruliña? Ai, malandro. Entón que? Imos á lagoa? Sabes unha cousa? Nesta época, a niña o charadrius alexandrinus. O que? A píllara papuda. Píllara papuda. Por certo, como vai todo? O que? O teu, supoño que viñeches ao médico para algo, non? Ben, vai todo ben. Vanse foder, home. O Marulo é malo figura ese. A ver como amañan o coche agora. Ese era o teu traballo, non? Dai no traballo con baboso, Melgacho. É por... Rebaixaronche, claro. Eso, tienes que ir. Uns fantasmas, isto que son. É por el paso noites sen dormir. Rebaixaronche porque ti pensabas que ia ser o piloto número 1. Piloto número 1. Colle ese coche, unha tarteira, amáñalo e falle de tapón ao Vicentiño. Pero isto que é, home, Entón non che rebaixaron eles. Fixéchelo ti. Claro. Eso que máis me fode. Pero mira, é che cosas polas que non paso, Melgacho. Eso é unha vergonza moi grande para min. Unha vergonza non é unha razón, é unha desculpa. Que desculpa? Son eles que se teñen que desculpar comigo? Primeiro, tiñas que desculparte ti. Eu? Desculparme eu? Estás todo o día, era boa. Desculparte ti contigo mesmo. Non te entendo. Un home só ten unha palabra. Sí. Neso estou de acordo, pero esa xente non merece que lla cumpra, Melgacho. Eu non falo desa xente, falo de ti. A ver, o que pasa comigo, Melgacho? O que pasa é que empeñache a túa palabra. É mala hora. É mala hora. Calquera hora é boa para saber canto vale un. Ou non? Eso como se sabe. Un home vale o que vale a súa palabra. Estamos?
Por fin chegou o día, o Gran Premio de Carcross de Porto Sás comezará ás 5 da tarde. Os pilotos quentan motores, a tensión perfora os bosses, os mecánicos revisan os bólidos e fan os últimos axustes. O furacán de Porto Sás anda solto polas pistas, a velocidade dos prototipos apálpase nesta vila. Chegou a alta competición, o espectáculo da velocidade, unha auténtica arroutada. Unha arroutada, diste lá. E que outra cousa puido ser? Xa me dirás. Faltou o chollo así, sen avisar. Bueno, non sei que che dije, que... E deixar a máquina tirada. Ti non saberás onde se puido meter. A min extrañame moito que Mangui fixera algo así por capricho. Estaba moi ilusionado. Mais ilusión tiña eu. E agora que? O equipo ao carallo. Non sabedes onde andará? Non. Mira, faceme un favor, se ven por aquí, decidelle que ando buscando. A quen escribes ti? Unha receita para María para que cociñe en Bruxelas. A María mellor excusas, Que pasa? Ti que sabes de María? Papi? Celia, os dous sabemos que María é a persoa máis aceitada para levar esta oficina. Sei, non? Xa me contou todo o que traballou en Bruxelas. Era a súa maneira de vivir en Porto Sás. Ai, xa me gustaría, Andrés, pero é imposible. A xencia necesita unha persoa a pé de obra. Alguén daqui. Pero conta con iso. Pero non me digas que María e ti... María ainda non sabe nada. Ai, home, pero iso hai que pensala modiño, Andrés. Non marchan ben as cousas entre vós, non? Non se trata de nós, trátase dela. É que fora de Porto Sás é que... Non sei como se afogara, non? É unha Ares, non me digas máis. Xa. O caso é que María non é feliz en Bruxelas. Eu prefiro aguantar as semanas en vela que este así. Bueno, pois ela está de acordo, pero eu non sei que me dá así longe un do outro, separados. Ti deixa iso da miña conta. Non comentes nada, ainda non falei con elas. Entón, María e a nena quedarán en Porto Sás. pois non hai nada máis que falar. Este despacho agarda por ela. Gracias, Celia. Agradecida son eu. Nesta vila, se non nos puñemos as mulleres diante do carro, ou os homes... E non o digo por ti. Quedamos así, non? Sí. Ides a carreira? Que remedio, hai que levar a Iria. Papi, dilas por que hai nervios. Non sería mellor algo máis forte, Perceval? Non sei. Depende como remata o conto, non? Pero que pasou? Non se estragaría a sea, non? Pase que pase mellor que a barriga chea, non é? Andrés, onde vayas ti vou eu. Agora non me pidas que nos separemos. É a única solución, María. Como que é a única solución? Esa non é unha solución, Andrés. Non ides a carreira, non? Ides vos? Sí, Lindiña ve se acaba ca sobremesas e xa estou listo. Se nos levamos a Iria, como é forofa de Mangui... Mal fui a ver, porque cabreouse que outro doulle un coche que non era o que el quería, e non sei que, non sei canto. Non se pode ter todo nesta vida. Si, a máis idade de Manjo, iso é difícil de entender, non? E hai algunha idade boa para iso, amigo. Amigo, ao final, todos estamos sós como a cans, non era? Podes saber de que estabas falando? Reviravoltas que dá vida, Marilín. Mira, Andrés, isto non é vida. Que ti marches para Bruxelas e que eu teña que quedar aquí, a min non me parece un futuro. Que queres, que vivamos separados? Non nos imos separar, María. Hai avións, eu estaría aquí a cada pouco. O teu sitio é este. Ti crees? Ter a oportunidade de traballar, un traballo feito a túa medida, traballando pola túa xente. Mírao así. Non sei. O único será buscar os ocos para estarmos xuntos. E con Iria. Iria, ti sabes que ela estaba encantada en Bruxelas. Non sei que llemos contar. É que practicas moito en Bruxelas? O qué? É que vai ser? A puntería. Estás en plena forma, Se non, pregúntalles aos de Cormelle. Ti tampouco fixeches tan mal, Desde logo, igual nos pasamos,
Pero pasámolo de medo. É a cara que lle quedou aos cormellentos cando viron que a cousa ia en serio, mima. Amiguiño, ainda que sexas de Cormelle, se apañas unha pedrada na cabeza, eso dá que pensar, Sí, que pena que marches. Sí, Iria, se marchas, estes combates non van ser o mesmo. E o peor vai ser que os cormellentos van se vingar, Hai pouca xente como a ti. Xa, pero nas vacacións vou Ei, ir. veña, que se fai tarde e temos que ir á carreira. Eso, é que eu non me perdo o fenómeno de Manjui en acción, Que... Eu quedei cos meus pais. Tá ben. Vémonos na carreira, ok? Sí, sí. Marilín, tirados da porta na máis, va. Sí, imos agora. Mira, Andrés, eu non sei como lle vou explicar, entendes? Porque se, digamos, ela non se a fixo en Bruselas, pero ela adaptouse moi ben. Eu non podo tomar unha decisión tan egoísta só por traballo. Iria é unha Ares, María. Vaya razón. Ademais, ti non crees nesas cousas. En serio, crees que... Ti de onde ves? Isto ainda non é nada, Tiñades que ver os de Cormelle. Que imos á carreira? Se falades os dous a vez non vou entender nada, Andrés e máis eu temos que falar contigo. Senta. Sí, comentarche unha decisión importante. Pero se non queres, non pasa nada. Vale? Por que non empezades polo principio? É que non é fácil, Iria. É unha decisión bastante difícil. Andrés? María? Arrancades ou non? A ver, María máis ti ides quedar aquí en Portozás. Pero se ti non estás de acordo non pasa nada. Ela vai ter un traballo estupendo e é unha oportunidade que non pode perder. Por a nosa parte está todo falado, pero se ti non queres, pois... Así, de súpeto. Se ti prefires marchar para Bruselas, non hai problema. Ti decides. Bruselas está moi ben, pero... Ti prefires quedar aquí ou marchar? E Andrés vai quedar só? Non, eu non teño problema. Hai avións, estarei aquí a cada pouco. A verdade é que me custaría moito marchar outra vez e deixar aquí os meus amigos, mesmo os cormellentos. En serio? Pois non é máis que falar, non? Que, imos a carreira? Non, vaite diante. Han de estar esperando por ti. Veña, imos animar a Mau. Sí. Imos agora. Que pasa, non queres ir? Vai estar todo o mundo na carreira. Ah, xa entendo, é unha forofa da velocidade. Non hai problema, cambio de plans. Imos á carreira. A miña velocidade... Se queres, deixámolo para outro día. Hoxe é o día ideal. Pero que? Ha de estar todo o mundo na carreira. Que tranquiliñas deben de estar as pillaras papudas. Entón? Entón, imos á lagoa. Non se notará moito que non estamos. Como vai estar todo o mundo? Hola. E ti por aquí? Pois, sabes, viña a cobrar o recibo. Ai, é que non... Que non... Que é unha broma, home. Quería saber se vas ir á carreira. Ah, pois sí, justamente ia sair agora mesmo. Ben, pois imos xuntos, non? Pois veña, tomamos algo antes, un café. Un café. Ademais teño dese que che gusta a ti. Do que non te deixa dormir e che pon o corazón a 100 por hora. Carai, dito así, é unha invitación irresistible. Pero rápido, rápido, que non chegamos á carreira, Se queres que apure, tens que deixar que me concentre, non? Oi, Carlos, ti és moi aficionado ao carcross. Non sei nin de que vai. Sei que é unha carreira de coches polo campo, non? Ou algo así. Vaya, non se te escapa unha, Tamén que Mangui anda metido niso. Impresionante. Así que estás tolo por ir, non? Sí. E ti?
No, eu pensaba que... Mira, Elena, eu estou farto de portarme como un rapaz. Que máis ten que nos vexen xuntos? Ai, pois eu non pensaba neso, Carlos. Ah, non? Daquela en que pensabas? Pois mira, eu pensaba que ás veces eso de comportarse como rapaces está moi ben, non? Que queres dicir? Quero dicir... Ven, que che quero dicir. Acabouse, non hai nada que facer. Manjo e desaparecido. Tranquilo, Marulo, non todo está perdido. Berto, se falta media hora para que empece a carreira. Mira o coche como está. Tiña razón, é un bo mecánico. Mellor que eso, Berto, mellor que eso. O rapaz ten palabra. A tarteira está lista para facer de comer cando queiras. Así me gusta, Manjo, és un artista. Non esperaba menos de ti. Pero que non se che pase pola cabeza que eu fixen por ti ou por ela. Ollo. Veña. O importante é que temos un equipo caralludo. Ben, agora imos repasar a estrategia. Ben, hai que facer algúns cambios. Si, eu tamén pensei en algúns cambios. Eu collo o meu coche, ti leva o teu e que nos colla confesados. Pensamos algo mellor, algo máis seguro para gañarlle o Vicentiño. Algo máis propio das túas habilidades, entendes? Ui, Escoita, mira, non sabemos se o teu coche vai aguantar toda a carreira. O que máis seguro é ir contra o Vicentiño. O sea, precisamos dun kamikaze. Aí está. Escuita, non tes que chegar nin a terceira volta. Ti bates contra el na dirección forte, Esa está, a carreira é de Berto, Nosa, bueno, de equipo. Vaya, a ver se entendín ben. O que queredes é que bata con Vicentiño e que saiamos os dous da pista, non? Pero como se vos pasou pola cabeza que eu faría tal cousa? Pero quen pensade que son eu, che? Home, pensábamos que é lo tal. Ninguén te coñece, és novo no circuito, entendes? Calquera pensará que é un accidente propio dun principiante. Pois comigo non contedes, Eu vim aquí disposto a facer de tapón. E non me importa, era a miña palabra, eu comprometíme. Pero isto é demasiado, Escoita, Manjo, escoita. Quieto. Os kamikazes cobran a parte. Dame igual. Non pensarás que somos uns aproveitados, ou? Son cartos fáciles, Manjo. Pensa ben. Manjo, e faino. E para a próxima carreira terás mecánicos e un coche millor. Por estas. Palabra. Eu vou ter que facer sombra a este tío. O que mellor tempo faja nos adestramentos vai de primeiro. Conformes? Ai, pois bien, sí. E ti? De acordo. Pois daquela, está dito. Veña. Manjo. Que? Que? Este neno? Rapaces, aquí está prohibido entrar. Mijo meu, tranquilo. Perdón, eu xa marcho, Só lle viñamos desexar sorte, Manjo. Como eu sou o presidente do seu club de fans, En fin, mira, Manjo, eu só che quería decir que estamos todos aí e que apostei por ti, Non apostarías moito, non? Pero que dis, Que pensas que hai outro mellor por aí ou que? Rapaces arriando que aquí temos moito chollo. Veña. Veña, Fafito. Veña, Manjo, Vexoche no podio. Vale. Sorte, Mangui. Veña. Que ti és un profesional, non? Ou como é? Ese é o malo. Ti és Mangui, non? Son, ti has de ser Vicentiño, non? Sí, oín falar de ti, Eu tamén sentí falar de ti. Mangui, aquí non viñemos de picnic. Esto vai empezar. Pouco máis e non se poden ver os bólidos por mor da velocidade que levan.
Na cabeza continúa a luita entre Vicentiño e Berto, seguidos a pouca distancia por Manjui, que non quere ser menos co compañeiro de equipo. Ollo, porque parece que Berto e Vicentiño teñen problemas. Sí, acaban de parar. Veña, Manjui, é a túa oportunidade. Portosás, mundo enteiro, a victoria é nosa. A victoria é de Manjui. Gloria ao campeón de Portosás. Bueno, pois, por Manjui, o noso raquítico campeón, e máis por Andrés, o noso Andrés, que... Vaya, que volve ao sitio máis aburrido do mundo, pero que deixa razóns abondas para aliviar a distancia e regresar pronto. Agora, eu tamén vos dixo unha cousa, que deixa aquí unha xurisprudencia boa, porque iso é a xurisprudencia americana, a USA, e Vicentiño ten unha estesia letrada como a miña e fai cartos como a area, non xo vis? Quen é o Vicentiño ese? E logo ti non futes a carreira. Claro que fomos. Sí. Vaya, quero dicir que foi unha carreira maravillosa. Pois a min, a verdade, tanta festa para eso parece unha tontería. A ti gustoute? Non sei que che diga. Nos preferimos a natureza. Come aí. Falta boa, Unha, dúas e tres. Por Andrés. Sí, señor.